Sí. Bueno, boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, pois, pedir disculpas, como xa é habitual, por desgracia, non por estes minutos de retraso para que este plenamente operativo o sistema de grabación e de retransmisión tamén en streaming da sesión plenaria. A petición, neste caso, do concelleiro Daniel Chapela, pois, valorado tamén polo resto de voceiras e voceiros e concelleiros e concelleiras, creemos tamén oportuno, tras o pasamento, neste caso, o falecemento de Bernardino Graña, veciño de Cangas, pero un membro da Real Academia Galega, que foi despedido onte no tanatorio municipal de Cangas, pois guardar un minuto de silencio tamén na súa memoria. Se nos parece ben, nos poñemos en pé. Descansa en paz. ¿Podemos continuar, Xosé? Sí. Bueno, pues continuamos entonces cos asuntos que figuran na orde do día. O primeiro deles, que a aprobación si procede da acta da sesión anterior, acta número 13, correspondente á sesión do pasado 4 de novembro de 2024. Hai unha cuestión que comezaron con sí. Procedemos, por tanto, a súa aprobación, si procede. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. O segundo punto, que a aprobación si procede da modificación da composición da mesa de contratación permanente do Pleno, expediente 1094-2018. Hai unha proposta que foi dictaminada na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 13 de xaneiro, que ten o seguinte dictame. Canto a votación, é o seguinte. Votos a favor, 8, 4 do Grupo Municipal do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. A proposta di o seguinte, que se somete en este caso tamén consideración do plenario. Punto primeiro, modificar a composición da mesa de contratación que asistirá ao pleno na súa condición de órgano de contratación, quedando configurada do seguinte xeito. Presidente, titular, alcalde do Concello de Bueu. Presidente suplente, primeira tenente de alcalde. Vogal titular primeiro, secretaria do Concello de Bueu. Suplente do vogal titular primeiro, persoa que legalmente a sustitúa. Vogal titular segundo, interventora do Concello de Bueu. E suplente do vogal titular segundo, persoa que legalmente a sustitúa. Presidente vogais. Está ben, Xosé. Vogal titular terceiro, Belarmino Barreiro Rosales, funcionario de carreira do Concello de Bueu. Suplente do vogal titular terceiro, Sonia da Pena Lois. Secretaria titular, Susana Miragalla González, xefa de negociado do Departamento de Administración Xeral, Unidade de Secretaría e Servizos Xerais.
funcionaria interina pertencente á escala de Administración Xeral, subescala administrativa. Os titulares serán sustituídos polos respectivos suplentes sen necesidade de nomeamento previo. O punto segundo, notificar este acordo aos nomeados e ordear a publicación do acordo no boletín oficial da provincia, no tabuleiro electrónico do Concello e no perfil de contratante do Concello de Bueu para o seu coñecemento a todos os efectos oportunos. Este é algo moi simple, é actualizar en este caso a composición tamén da mesa de contratación correspondente ao pleno. En principio, un relevo, unha sustitución no posto de, sobre todo, de Secretaría e Intervención. Por tanto, esta proposta vai en ese sentido. En todo caso, abrimos unha primeira quenda de intervención, se procede. Pasamos a votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orde do día. Que o terceiro, aprobación se procede da conta xeral correspondente ao ano 2023, expediente 2181-2024. Foi dictaminada tamén na Comisión Informativa de Facenda Especial de Conta, celebrado pasado 14 de xaneiro de 2025, que ten o seguinte dictamen. Votos a favor, 4, 3 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Non sei se o concelleiro Facenda ten algo que decir ao respecto. En caso, se non, sometemos a unha primeira quenda de intervencións e a proposta de aprobación da conta xeral. Sí. Señor Sapela. Si, ben, moi boa tarde a todos e a todas. Eu vou ser moi breve, non? Pero nesta conta xeral que se nos trae aquí, vemos en primeiro lugar como hai unha pésima planificación non dos orzamentos. Quero recordar que no mes de outubro de 2023 estaban aprobando os orzamentos dese ano, no mes de novembro definitivamente, e polo tanto prácticamente estábamos xa rematando o ano, non? E vemos como hai capítulos como imposto a actividades económicos do que non se recada pois nin tan sequera nin a metade do que está previsto. Pero tamén vemos, non, como outros apartados sobre os que, por exemplo, chama a atención o informe da interventora, como, por exemplo, que atinxe as gratificacións e as horas extraordinarias, remarco, a determinados traballadores, que remarca que resulta preocupante o elevado gasto destinado cada mes, non? E vemos como, por exemplo, nun apartado como tesouraría, pasamos dos 7.000 previstos a 20.321 euros, non? Ademais, vemos tamén como nese informe se nos deixa bastante claro a falta de persoal que acucia, non, a ese departamento, pero tamén deixa determinados recados a respecto, por exemplo, do tema das facturas, é dicir, de como o Concello non está cumplindo cos trámites previstos a hora de tramitar as facturas que se presentan, que do cal destacan a gravidade deste tipo de actuacións, ou de como non mellorar o grado de execución dos ingresos e a recadación, poderíamos entrar nunha circunstancia, pois, de déficit. Tamén advirte, non, da necesidade de acometer unha política de contención do gasto e tamén de incrementar os ingresos propios do Concello. E fala, ademais, de como o Concello liquida o orzamento do ano 2023 cun déficit de 260.000 euros. Entón, polo tanto, pois, a pesar de que o meu voto vai ser favorable, posto que considero que non ten sentido votar en contra dunha cousa que xa é auga pasada, dicir, dun apartado de gasto que xa se produciu e demais, sí que estaría ben que dende o goberno local se tivesen en conta pois esas propostas que fai a interventora, que ademais non son somente desta interventora, sino que xa, como ela mesmo tamén advirte neses informes, pois xa veñen de vello, é dicir, son cuestións sobre os que xa advertiron os anteriores titulares no cargo, pois para tomar medidas, para tomar pois as actuacións necesarias, pois exactamente para dotar de persoal, para que exista pois unha fiscalización previa pois desas facturas e para que se tomen todas aquelas actuacións necesarias pois para previr pois esa cuestión sobre a que chama atención da falta de ingresos propios, non? É dicir, é evidente pois que moitas veces os concellos, como advirten concellos de todas as cores políticas, pois teñen problemas estruturais de financiamento, da igual de que partidos sexan, pero sí que é certo que tamén, que tendo en conta que temos aí pois unha advertencia dunha persoa que entende, que controla destes temas, pois que estaría ben pois que se lle fixese caso, nada máis. Gracias. Algunha intervención máis?
Procedemos, por lo tanto, a votación da proposta de aprobación xeral da conta 2023. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a conta xeral, rendida a conta xeral. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que previa ratificación da súa inclusión no orde do día, aprobación se procede de informe favorable para a autorización da compatibilidade do profesor de música adscrito ao posto co código 0802-0002 da RPT, da Relación de Postos de Traballo, expediente 152-2025. Se a concelleira de persoal quere mencionar o motivo da súa inclusión. Supoño que ven motivado a necesidade de asinar o contrato laboral tamén nese prazo de un mes e, por tanto, hai que emitir un informe preceptivo por parte do Pleno da Corporación. A posibilidade, neste caso, que ten o persoal municipal, sobre todo que a súa relación laboral co Concello será a tempo parcial, e tamén como persoa que traballa no ámbito da cultura, é posible, neste caso, tamén compatibilizar dos postos a tempo parcial, sin que eso supoña un incremento da súa xornada laboral en tempo completo, salvo que está equivocado, señora secretaria. Por tanto, as razóns veñen tamén motivadas, en parte, a necesidade de proceder á formalización do seu contrato laboral, pero, obviamente, pedida a compatibilidade, que algo que ten dereito, pois, esta persoa traballadora, procede que o plenario tamén se pronuncie a respecto. Se hai alguna cuestión? Sí. Nada, si queres, bueno, boas noites a todos e a todas. Si queres puntualizar un pouquiño aquí que este novo contrato ven dado polo proceso de estabilización que estuvemos facendo durante estes últimos 2 anos e no que entraría un novo profesor que pide esta compatibilidade. Digo que este novo contrato se debe á estabilización que sería a persoa que quedaría neste posto. Gracias. Primeiro, obviamente, foron os argumentos para a súa ratificación para a inclusión na orde do día. Procedemos, en primeiro lugar, a ratificar a súa inclusión na orde do día. Votos a favor? Por unanimidade. Por lo tanto, sometemos, en este caso, tamén a debate o asunto, a explicación a que acabo de comentar. Hai unha solicitude desta persoa que, en principio, é a que, según ese proceso de estabilización, conseguiu este posto de traballo, esta praza. Unha vez solicitada antes da formalización do contrato, é necesario, neste caso, proceder tamén a esa declaración, se así o manifesta o plenario, obviamente, para conceder esa compatibilidade nesas condicións que perfectamente están recollidas tamén tanto na proposta da alcaldía como nos informes pertinentes. Sin nada, procedemos a votación para declarar esa compatibilidade. Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o punto número 5. A aprobación se procede da modificación da composición das comisións informativas permanentes e denegación da solicitude do concelleiro non adscrito de integrar a Mesa Local de Comercio, expediente 2046-2023. Este asunto foi dictaminado tamén na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 15 de xaneiro, que ten o seguinte dictame. O resultado da votación foi o seguinte. Votos a favor, 9, 4 do Grupo Municipal do BNG, 4 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista, votos en contra ningún, abstencións ninguna. Por lo tanto, o dictamen é favorable. A proposta é a seguinte. Primeiro, estimar parcialmente a solicitude de Daniel Chapela Durán e modificar a composición das comisións informativas permanentes de Asuntos Xerais e de Facenda e Especial de Contas, establecendo a seguinte proporcionalidade. Grupo Político Municipal do BNG, 4 membros. Grupo Político Municipal do Partido Popular, 3 membros. Grupo Político Municipal do Partido Socialista, 1 membro. Concelleiro non adscrito, Daniel Chapela Durán. Neste senso, a designación concreta de concelleiros e concelleiras que formarán parte das 2 comisións en representación do Grupo Municipal do Partido Popular, que pasa de 4 a 3 membros, realizarase mediante escrito da súa voceira dirixido á alcaldía no prazo de 5 días hábiles seguintes á adopción deste acordo.
Segundo, denegar a solicitude do concelleiro Daniel Chapela Durán respecto de ser membro da Mesa Local de Comercio, xa que a participación nesta non forma parte do núcleo indispoñible da función representativa e o membro da mesa con voz pero sen voto é designado polo Grupo Municipal do Partido Popular como representante deste. Terceiro, publicar no Boletín Oficial da Provincia a modificación da composición das comisións informativas permanentes de Asuntos Xerais e de Facenda Especial de Contas. Este é, digamos, o contido da proposta con estes 3 puntos. Abrimos, en todo caso, unha quenda de intervención, se procede. Pasamos a votación, por tanto, da proposta que acabo de dar lectura. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o 6º. A aprobación se procede da moción do membro non adscrito Daniel Chapela Durán para o cuidado das parroquias. Este asunto tamén foi dictaminado na pasada Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o 13 de xaneiro de 2025, que ten o seguinte dictame. O resultado da votación, votos a favor 1 do Grupo Mixto, non adscrito, votos en contra ningún, abstencións 8, 4 do Grupo Municipal do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable á proposta. En todo caso, o concelleiro propoñente pode proceder á lectura a defensa da moción. Ben, boa noite de volta. Esta moción que presento aquí é unha moción que está baseada na importancia do cuidado das parroquias, é dicir, creo que todos somos coñecedores de que as parroquias de Bueu son unha parte fundamental do concello, onde reside pois máis da metade da veciñanza. Precisamente creo que hoxe nos acompañan os veciños de Ons por ese motivo tamén, pero porén tamén somos conscientes de que na actualidade as nosas parroquias non están a recibir os investimentos necesarios para garantir o cuidado que han de ter, non? A carencia de saneamento en varias zonas súmanse a falta de esbroces, o mal asfaltado dos camiños, a carencia de beiras rúas, etc. E creo que toda a corporación, pois, ademais, é coñecedora desta cuestión, pois con viais que xa viñeron varias veces a pleno, como pode ser o da Rosa ou o de Meiro, pero tamén con diferentes puntos, por exemplo, da parroquia de Cela. A cuestión do saneamento e demais, pois tamén se fai evidente en lugares como a área de Bon, que ainda está previsto pois en base ao plan concellos pasado, ou noutras partes elevadas do edificio, onde a día de hoxe pois os veciños seguen lamentando a falta de servizos fundamentais. Cito, por exemplo, a veciños de Meiro que lamentaban que hubo partes da aldea pois que non se desbrozou ninguna parte, determinadas partes en ningún momento do ano pasado. Así, pois nestes plenos, observamos pois as múltiples queixas da veciñanza, protestas que se fan pola falta de atención e de investimentos. Neste caso, pois vemos como, polo menos dende o meu punto de vista, é un erro que non se delegase ningún concelleiro á área de desbroces, o que impide pois unha atención tan axeitada como require un punto tan fundamental como este. Polo tanto, o que aquí se propón é que como Corporación Municipal adoptemos un acordo que atinxa a todas as administracións que teñen presenza no noso municipio, é dicir, que non importe por que partidos estean gobernadas cada unha delas, sino que todas as administracións se impliquen con Bueu. É dicir, por unha banda, que o Concello, pois nos orzamentos para o ano 2025 e seguintes, pois prevean as suficientes partidas como para dotar de saneamento e desbroces asfaltado as zonas das parroquias do Concello. As partidas que temos incorporadas nos orzamentos, pois evidentemente non son suficientes, son moi pequenas, pero por outra banda, pois tamén instar as administracións públicas competentes, como son a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia, a realizar todas aquelas obras necesarias antes do ano 2030 para garantir que cheguen todos os servizos necesarios ás parroquias de Bueu. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Celso. Eu creo que nos está faltando moi ben a verdad, porque se te documentas un pouco, sabes que no ano 2025 temos do Plan Provincia que vai o 90% dedicado ás parroquias. No ano do 2025, no 2024 exactamente o mismo. Ti xa mencionaste aquí o saneamento en áreas de Bon, estamos preparando camiños en Beluso, camiños en Sela, casi todo vai íntegramente para as aldeas, para as parroquias, como lle chamas ti. Entonces, creo que está faltando un pouco a verdad.
que hai unha brigada de debrose que está todo o ano traballando polas aldeas, porque polo pueblo non hai que debrosar. Entonces, eu vou te perdona, pero creo que mes con moito intervencionismo vou te votar en contra. Gracias. Alguna intervención máis? Xosé Leal. Ben, boa tarde noite a todas e a todos. En base tamén ao que indicou o compañeiro Celso do Pazo, que é unha opinión compartida do Goberno e vivida no día a día das xestións diarias, indicar que aquí nos presenta o concelleiro Daniel Chapela nos presenta unha moción catastrofista de que, na súa opinión, o grupo de goberno do Concello de Bueu pois ten abandonadas as parroquias, o que el chama as parroquias, porque, efectivamente, Bueu tamén é parroquia, entonces estaríamos aí en que parroquias é todo, parroquia é Bueu, parroquia é Cela, parroquia Beluso, e hasta se nos poñemos puristas podemos poñer hasta Armelo. Entonces, nós sí podemos diferenciar a zona urbana da zona máis do rural, da zona das aldeas e dos lugares, que nos parece máis atinado, porque, primeiramente, hai que indicar que aquí non todo se trata das actuacións en Beluso e en Cela, que son, digamos, as entidades cunha maior poboación, digamos, rural. En Bueu temos tamén poboación, digamos, fora do centro urbano, que tamén se levan a cabo actuacións, se levan facendo actuacións dende fai, eu creo que dende sempre, e creo que os gobernos do BNG en ese aspecto foron tamén sempre un exemplo de reequilibrio nesas lugares e aldeas. E vou poñer un exemplo por empezar pola parte máis alta, que é o caso de Armelo, un lugar, unha aldea esquecida durante décadas por múltiples gobernos e que nos últimos anos pois houve un investimento forte en ese lugar, no lugar de Armelo, e que é un investimento pois que reequilibria todas esas actuacións fora do centro urbano. Porque a verdade é que se nos poñemos a facer unha retaíla de todo o que son as actuacións, os investimentos fortes que se fan, digamos, nas aldeas, prácticamente, se quitamos a piscina e a biblioteca, o resto de investimentos fortes prácticamente foron nos lugares e nas aldeas. Por citar así algún caso máis recente, está o caso do saneamento en Área de Bon, que van a ser 450.000 euros, que é curioso que faga o exemplo de que non se actúa no saneamento en Bueu cando se vai a actuar, pero bueno, é unha incongruencia. Pero falaba moi ben o concelleiro que leva tamén o tema do saneamento, pois que hai unhas actuacións formuladas aí tanto para Beluso como para Cela, pois que equivalen a 733.000 euros, que é un investimento forte, igual que se leva feito pois fai anos en diferentes obras de saneamento e tamén en infraestructuras dos diferentes lugares, porque os lugares, aparte de ter unha mellora no alumeado, que sí, os plans que levamos desenvoltos os IDAES actuaron en moitas das zonas que vostede di como parroquia, nas zonas de lugares e aldeas. Podo poñer o exemplo dende o Valado a Cabalo, por poñer dous exemplos, ou zonas de Beluso, de Meiro, da Portela, digamos que en multitude de lugares. E se sigue actuando no entorno dos lugares próximos ao centro urbano, como ben dicía, que tamén hai que telos en conta, como é o caso do Valado, pois con diferentes actuacións, como no parque, ou agora que se vai a facer no Enleito, como lugares como a propia Casa da Aldea de Meiro, que se levan actuado nos últimos anos
bastante en ela, ainda se veñen de gastar cartos tamén en facer muros, que os muros se fan nesas aldeas e parroquias que vostede considera abandonadas, e o ano pasado pois fixemos un investimento alto en esas reparacións de muros. Temos actuacións pequenas en viais de Meiro, en viais de Trasouto, en viais de Beluso, en viais de Cela. O sea, realmente temos o que en investimentos xa non é que estea repartido, é que realmente se leva máis cartos no global, no montante global se leva máis cartos o que é a trama fora do centro urbano que o propio centro urbano. Entendemos que é tamén por necesidades e porque realmente son un obxectivo deste goberno. Pero, falando non só de investimento, podemos falar incluso do gasto ordinario, iso que vostede fala, o que son as rozas de camiños, toda esta xente que entrou polo Plan Concellos, pois o 80% das horas as pasaron, digamos, en eses entornos rurais das aldeas. Todas as actuacións que se desenvolven tamén das políticas sociais tamén teñen lugar nas aldeas. Beluso, por exemplo, pois ten unhas gimnasias que precisamente Beluso e Cela, que lle chamamos en forma nas parroquias, que son máis de 20.000 euros cada ano, que é un investimento real e efectivo e que redunda nos veciños e nas veciñas deses lugares. Os cursos de memoria tamén, máis de 20.000 euros que se destinan a persoas deses lugares, actuacións pequenas, as actividades culturais que se desenvolven en cada un deses lugares, as actividades deportivas que se desenvolven en todos eses lugares, as actuacións nos equipamentos culturais e deportivos. Entón, realmente, facendo un balance, e xa lle digo que non quixen sumar todo porque non me creería a xente pois todo o que se inviste nas zonas rurais, que sempre investir sempre se pode investir máis e efectivamente somos conscientes de que hai moitas necesidades que cubrir tanto no centro urbano como no rural, pero bueno, creo que o objetivo deste goberno é seguir con este reequilibrio, digamos, nas actuacións por equiparar os diferentes lugares co centro urbano, de que realmente poidan ter os mesmos servicios os veciños e as veciñas. Entonces, eu creo que votar a favor dunha moción que realmente non contempla a realidade, sino que fala de xeito catastrofística de cousas que non son reais, pois eu creo que non procede, por iso vamos a votar en contra. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Non sei se a vocera do Partido Popular quere intervir. Non? Señor Chapela, segunda intervención. Ben, moitas grazas. Bueno, señor Leal, bastante lle molesta que lle digan o que calquera veciño mira se eu veño falando de desbroces, de saneamento e de aceras e vostede me sae cos cursos de memoria. Quero dicir, creo que non ten nada que ver coa moción da que estamos a falaros aquí. Quero dicir, creo que ninguén está criticando varias das liñas de traballo que teñen dentro do seu goberno, creo que ninguén que hai determinadas liñas que creo que todos compartimos, como por exemplo pode ser a da programación cultural durante o Nadal que chega a todas as partes de Bueu, e creo que eso é moi relevante, pero creo que aquí estamos falando dunha parte distinta, non? En primeiro lugar, responderlle ao señor do Pazo, co que comenta respecto ao plan provincia, eu creo que non me engano. Creo que os cartos do ano 2024 unha parte están sin executar, e polo tanto o que estou dicindo aquí é un feito. É dicir, esas partes seguen sen estar dotadas deses servizos porque eses cartos aínda non se gastaron e, polo tanto, ese servizo a día de hoxe non existe todavía. Pero que despois, respecto do que me din do ano 2025, do que van facer co Plan Concellos, dicir que esta moción está presentada dende hai máis de 20 días e máis de 30 e dende a oposición fomos coñecedores de en que se vai gastar os cartos do Plan Concellos a través da prensa no día de onte. Polo tanto, como calquera entenderá, se esta moción se presenta no ano 2024 e vostedes deciden o que van facer no ano 2025 e o coñecemos pola prensa, esta moción é real e axeitase ao que estamos vendo. Non estamos ante unha moción catastrofista, estamos ante unha moción que se basa en escoitar a calquera veciño. Quero dicir, creo que aquí, por exemplo, neste pleno, se non me falla a memoria, onde que eu son concelleiro,
Puido haber un só pleno ou dous no que non viñese ninguén da Rosa, por exemplo, a queixarse da falta de desbroces, da falta de servizos, etc. etc. E así de determinadas partes, non? Se me permite, pois, unha brincadeira, como di o señor Leal, se nos poñemos puristas ser mel unha parroquia, faltoulle ons tamén, non? Fanse actuacións desde sempre, dime, pero vostedes levan 18 anos gobernando ininterrompidamente e segue habendo moitísimos temas pendentes, que polo que ven esta moción aquí. Ninguén di que non haxa un traballo previo detrás, evidentemente. Todos somos coñecedores de que se van facendo determinadas actuacións, pero tamén que falta moito por facer. Tamén que falta moito por facer, non? E despois, cando se fala da Casa da Aldea de Meiro, non? Que se comentaba tamén, home, tamén vaime permitir a expresión un pouco grosa, pero só jodería que non se fixese o muro da Casa da Aldea de Meiro cando o terreo que sustenta ese muro é o da Casa da Aldea de Meiro, polo tanto, dun ben municipal. Non lle están facendo ningún favor a ninguén, están facendo un muro que é a súa obriga a facer. E, por certo, un muro que non quedou ben recheo entre a zona do parque e o muro, e cando fixeron a actuación ao redor, nin sequera se encargaron de que quedase totalmente ben os límites da actuación ao redor co formigón puído, co que é a plataforma de asfalto. E a respecto das rozas, xa por rematar, son claramente insuficientes. Ninguén di que non haxa persoal facendo rozas, o que se está dicindo é que non hai suficiente xente. É dicir, vemos como, por exemplo, o ano pasado gastáronse no 2023, gastáronse 35.000 euros en pluses a só 2 traballadores municipais, dicir, 35.000 euros a maiores do soldo que esas persoas cobran, mentres non temos suficiente persoal para esa área, por exemplo. Para esa área ou para contratar unha empresa que se encargue diso. Entón, se vostedes queren votar en contra de garantir que as 3 administracións, insisto, Concello, Deputación e Xunta, porque ninguén está dicindo é culpa do Bloque, é culpa do PSOE, é culpa do PP, non. Estamos falando das 3 administracións. Se vostedes queren votar en contra de que as 3 administracións se implican con Bueu, é cousa súa. Bueno, aí onde que sexa por alusións, creo que tamén podría matizar algunha das cuestións ou das aseveracións que se formularon, non? Primeiro, que nas parroquias ás que se refire, Cela Viluso non vive o 50% da poboación, dos veciños e das veciñas de Bueu. Non é certo que aí se condensa máis do 50% dos veciños e das veciñas de Bueu. En todo caso, andará en torno ao 40% aproximadamente, non é o 50%. En segundo lugar, como concelleiro, porque me considero concelleiro de desbroces ou de roces. E seguramente, se vostede máis eu intentamos recordar os desbroces que se realizaron na aldea de Meiro, posiblemente acerte máis eu que vostede, que dixo que quedaron zonas sin desbrozar. Eu lle podría dicir enumerar cada unha delas. Non vou facer, pero sí podría. O que sí lle teño que dicir é que, como cada ano, na aldea de Meiro, é quizás cando comenzamos a temporada de desbroces, que ven, digamos, justificada na celebración do encontro de degustación do millo corvo, onde comezamos coa limpeza de algunha zona dali da aldea e continuamos ao longo de varias semanas en diferentes momentos e épocas do ano, como tamén con motivo das festas que se celebran ali, desas verbenas, que non nos gusta falar desas verbenas tradicionais, desas festas tradicionais, e a Comisión de Festas, pois, San Antoniño, San Antonio, que tamén nos pide a colaboración do Concello, e o Concello da medida posible vai facendo. Pero que se fan, incluso non fai moitas semanas que se levou a cabo tamén o desbroce en algún camiño tamén de Meiro que quedara pendente. En todo caso, non lle vou a decir que a totalidade dos camiños, de cada un dos camiños ou dos lugares desa aldea que estén totalmente desbrozados ou que foron desbrozados, pero sí que, como cada ano, unha boa parte de todos eses camiños e lugares foron desbrozados no ano 2024, 2023 e anteriores. Este ano, ademais, hubo un reforzo importante, onde houve brigadas que prácticamente cubriron na súa totalidade algunha desas zonas ou das parroquias, como ben decía vostede antes. En concreto, pois houve unha brigada composta con 2 persoas, pero que a súa vez en outros momentos houve outras persoas tamén a maiores, que estivo exclusivamente na parroquia de Viluso.
máis alá dos medios mecanizados ou do persoal propio municipal, en este caso como tractor, que en varias ocasións ao longo do ano vai cubrindo tamén unha boa parte da rede viaria. Por lo tanto, hombre, se quere falar de desbroces, fale comigo, que lle podo explicar en este caso cada ano todo o traballo que se ven realizando en desbroces, que cada ano lle podo asegurar que é máis. E todavía temos que seguir implementando aí medios e recursos, sen lugar a dúbida, pero o Concello, e vostede o describía fai un momento, ou solamente nos interesan os informes dos habilitados de intervención para justificar que hai que reducir gastos e aumentar ingresos, non? Pero todavía esa cuadratura do círculo, sin que vostede diga como quere que subamos os ingresos, todavía non fixemos. E ven que antes, cando falou da conta xeral, recolleu neste caso o que vostede considera que dio o informe de intervención, non? Que hai que reducir gastos. Entón, reducir gastos e seguir falando de aumentar en este caso tamén os gastos, terá que dicir en algún momento como hai que financiarlos, non? Porque senón é imposible. O que sí é certo que preferimos esta nova versión de Daniel Chapela, que por fin, xa dunha vez por todas, cree que ademais hai 3 administracións responsables en que os servizos de web deben seguir mellorando, pero que unha parte lle corresponde a outras administracións, como pode ser a Diputación ou tamén a propia Xunta de Galicia. Preferimos esta versión, de verdade. En todo caso, se quere rematar vostede, se non procedemos á votación da moción de Daniel Chapela para o cuidado das parroquias. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto, a moción non prospera e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da moción do membro non adscrito Daniel Chapela Durán para a dinamización da Praza de Abastos. Temos un ditame tamén da pasada comisión informativa. Está aquí. Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 13 de xaneiro, que ten o seguinte dictame. Canto a votación, votos a favor 1 do Grupo Mixto, non adscrito, votos en contra ningún, abstencións 8, 4 do Grupo Municipal do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por tanto, o dictame é favorable. Ten a palabra o concelleiro. Ben, vou ser breve neste punto. Esta moción que se presenta é unha moción pensada para a dinamización da Praza de Abastos. Creo que, como todo o mundo se dá de conta, non, pois a Praza de Abastos é un espazo pois que nos últimos anos foi perdendo negocio, é dicir, cada vez pois ten menos xente como a público comprando, e en boa medida pois niso influe, como todos somos coñecedores, porque ao final pois todos facemos a compra, pois a apertura dun espazo como pode ser o do Gadis, que ofrece todos eses servizos, non? Peixería, carnicería, charcutería, frutería, pois no mesmo espazo e ademais cun propio aparcamento pois no lugar, non? Isto pois obriga, creo, dende o punto de vista municipal, pois a repensar algúns dos usos que recibe a Praza de Abastos e, polo tanto, pois non a transformar o que xa existe, sino a ampliar pois eses usos. Nese caso, pois creo que todos temos un exemplo bastante claro, como pode ser o da Praza de Abastos de Pontevedra, onde existe o restaurante Olmos Gastrobar, que é un espazo que facilita que se poida adquirir na Praza de Abastos pois ese produto que se vai cociñar, e, polo tanto, o que facilita, digamos, é que todo o produto que se sirve nese restaurante sexa un produto comprado na propia Praza de Abastos, e, polo tanto, pois que xera emprego, que deixa cartos e que fai pois que as persoas que traballan ali pois que teñan unhas mellores vendas, non? Un modelo como este pois sería implementado, pois no caso podería ser implementado no caso de Bueu, que se materializaría a través dunha concesión administrativa, e dese xeito pois lograríase dinamizar o comercio local e a Praza de Abastos e ao mesmo tempo pois xerar eses postos de emprego. Remarcar, que tamén me parece pois relevante, que esta proposta ou esta actuación non implica a desaparición dos posibles usos que ten xa neste momento a parte superior da Praza de Abastos. É dicir, non se trata de usar as salas que xa existen, sino de utilizar o propio espacio pois que circunvala, digamos, o oco que deixa pois a altura de dúas plantas, non? Como podemos ver pois noutros espazos, é dicir, uns espazos que se existen, que nestes momentos pois non teñen o mesmo uso porque non son salas pechadas e que polo tanto pois que se poderían utilizar dese xeito. Ademais, pois todos somos coñecedores da vantaxe de que xa existen ali pois moitos útiles de cociña, no sentido que xa hai pois vitrocerámicas, etc. Polo tanto, pois xa están eses materiais. E polo tanto, pois o que se propón neste caso
e instar o goberno local a dinamizar a Praza Bastos de Bueu a través da licitación dun restaurante na planta superior do edificio, no que se lle ofrece a clientela un consumo baseado en produtos da propia praza, tomando como referencia o Olmos Gastrobar da cidade de Pontevedra. Moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Procede? Sí. Silvia? Bueno, boas noites de volta. A verdade é que non é que non esteamos de acordo na falta que faría a dinamización da Praza de Bastos, pero sí que me extraña un pouco que sea tan concreto que a súa proposta sea a creación dun restaurante ou, bueno, un espazo gastronómico no primeiro andar da Praza de Bastos, cando en diversas reunións, pois, por exemplo, do GALP ou noutros organismos onde cuadramos con técnicos e concelleiras onde están con estes espazos nas súas prazas, están dicindo que o funcionamento non está sendo moi bo, e máis hai moitos que están pechando porque realmente costa un pouquiño que o público se achega a unha Praza de Bastos para ese uso, inda que a idea principal está moi ben, o uso do produto aí, pero sí que non están funcionando moi adecuadamente e falando de espazos, bueno, bastante grandes. Ademais disto, tamén non deberíamos de esquecer que ao espazo da Praza de Bastos ten unhas únicas entradas que pasarían por unha parte comercial que habería que pasar en horarios non comerciais, co cal non deixan de ser esas concesións que continuamente estaría en uso a Praza de Bastos. Si é certo que a praza necesita unha dinamización e, bueno, tal como nunha das visitas do director xeral de Comercio, o alcalde máis eu, tras algunhas conversas polo estado da Praza de Bastos, pois estamos comezando a búsqueda da consultoría para facer a diagnose da Praza de Bastos, que así nos pode decir un pouquiño pois por onde ir, e son consultorías xa especializadas en estes recursos e así poder optar tamén ao selo de Mercado Excelente, que nos permitiría tamén o día de mañán poder optar a diversas subvencións que van sobre esta línea. Co cal, pensamos que o primeiro que temos que xestionar ben a diagnose para poder saber en que puntos deberíamos de actuar na Praza de Bastos. En todo caso, xa lle digo que pensamos que o espazo gastronómico que non está funcionando, non creo que Bueu sea un sitio diferente e que aquí vai a facelo, pero unha vez que teñamos esa diagnose, pois veremos como actuar e sí que sempre estamos, bueno, dispostos a mellorar este espazo, sempre apostamos polo comercio local e sobre todo por un espazo como a Praza de Bastos. Por estes motivos, pois, o noso voto vai ser en contra, evidentemente. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Primeiro ronda de voceiros, se non, pois abrimos unha segunda quenda. Ariel? Si ben, eu, bueno, en primeiro lugar, pois si que remarcar, non, aquí críticase que eu sexa moi concreto coa proposta e o que xa vimos mirando ao longo de todo o mandato que si se é tamén abstracto tamén é malo, polo visto, é dicir, non se sabe moi ben que hai que presentar si se é concreto é malo, si se é abstracto tamén é malo, non? Ben, é interesante o que comenta sobre a diagnose que van realizar da Praza de Bastos e sí que me gustaría solicitar, entón, aproveitando que está comentando, non? Que cando dean ese tipo de pasos que son relevantes, que temos unha cousa que se chama Comisión Informativas de Asuntos Xerais pois no Concello, no que se nos poden informar os concelleiros da oposición dese tipo de pasos. De todos os xeitos, sí que me gustaría solicitar, pois tendo en conta o que comenta a concelleira de Promoción Económica, é dicir, de que nestes momentos pois sí que están realizando esa diagnose, algo do que a oposición pois non tiñamos noticias, pois retirar a moción e agardar pois saber a diagnose que se fai e as medidas que se propoñen. Non sei se sería posible a retirada da moción neste caso. Sí. Si vostede que o propoñente solicita a retirada, votamos a retirada. Sí. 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 De todos xeitos, bueno, agora mesmo estamos estas semanas traballando nisto, ainda non saiu a convocatoria que sairá en febreiro, pero tiñamos pensado dar conta na Mesa Local de Comercio, que é onde se suele levar este tipo de temas. Se levará, se comentarei, pero bueno, a idea era levar a Mesa Local de Comercio. Pero bueno, ainda estamos, a convocatoria sae a mediados de febreiro, máis ou menos, ainda non se deu o primer paso. Ben, se hai algunha cuestión en relación coa retirada, se non procedemos a votar a proposta de retirada, neste caso, da moción. Votos a favor da retirada? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que entramos xa no bloque B, que é a actividade de control. O primeiro dos asuntos que é a dación de conta do reparo de legalidade formulados pola intervención municipal desde a derradeira sesión ordinaria.
O segundo, a dación de conta das resolucións da alcaldía ditadas desde a derradeira sesión ordinaria do Pleno. E a terceira, na actividade de control, mocións urxentes. En principio non nos consta que esa ninguna moción. Pasamos, por lo tanto, ao turno de robos e preguntas. Foron presentadas con antelación. Entregamos unha copia tamén. En todo caso, se queren os concelleiros e concelleras que presentaron as preguntas, se queren ir... As primeiras empezamos coas de María Blanco, que foron na sesión plenaria anterior. Se quere ir lendo cada unha delas e vamos respondendo, se lle parece. Sí? E vamos cambiando xa por orden tamén que figuran aí neste documento. Boa noite. A pregunta que fixeron no pleno anterior foi se hai solicitadas novas vivendas en baixos comerciais e que procedimento de vixiancia se leva a cabo o Concello para verificar as infraccións. Ben, a resposta é que a día de hoxe só temos constancia dunha soa solicitude. Ademais, o Concello exerce a labore de inspección ordinarias que lle corresponden á Policía Municipal e sempre no ámbito das nosas competencias como Administración local. Poderían facer unha valoración das festas tradicionais? A resposta é a seguinte. O Concello encárgase da organización das festas do Carme e de San Martiño, ademais tamén das festas de Melo, Beluso, Ons e Patroais de Cela, ante a ausencia de Comisión de Festas no ano 2024. Foron unhas propostas que valoramos positivamente, tanto en asistencia como en actividades, xa que combinaron propostas para todas as cidades e brevenas, o que permitiu a veciñanza seguir gozando un ano máis das nosas festas populares. Tamén se levan a cabo colaboracións coas demais comisións de festas que seguen en activo. Vai haber novas accións de posta en valor dos bens da auga, como das fontes que se fixeran anos anteriores? Desde o Concello de Bueu viñemos traballando na conservación e rehabilitación de diversas fontes e lavadoiros. Este ano imos afrontar a rehabilitación de algún máis. Ademais, cambiaránse algunhas placas deterioradas ou que foron vandalizadas. A maiores, estáse traballando na sinalización dos diversos roteiros cos que contamos no noso territorio e que afondarán no coñecemento do noso patrimonio natural, entre estes o citado patrimonio fluvial. Teñen novidades da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude respecto ao financiamento para a dotación da Biblioteca Municipal Gonzalo Torrente Ballester? Non, tras a reunión mantida en outubro co conselleiro e o director xeral, puxémonos en contacto en reiteradas ocasións coa Consellería sen obter resposta. Cal foi o resultado da reunión da mesa de negociación deste venres 17 de xaneiro de cara á oferta de emprego público deste 2025? Polo de agora non existe ningún acordo, dado que estamos aínda co proceso de negociación. Cal é a valoración que fan dende o Goberno local da programación de Nadal deste 2024-2025? Desde o Concello facemos unha valoración xeral positiva en canto á calidade e asistencia ás propostas que tivemos este Nadal, contando ademais con actividade constante na Carpa das Lagoas para todas as idades, un modelo polo que seguiremos apostando e ampliando en sucesivas programacións. Tamén se valora de xeito positivo a colaboración co tecido asociativo e comercial, a diversificación das actividades en diferentes lugares e outros eventos como a Cabalgata de Reis. Que previsión existe respecto do uso da Escola Unitaria de Curraces? Este local municipal está sendo empregado por diferentes colectivos, galaicas, comparsos Cantaclaro, Clube de Asedrez Bueu e Grupo de Mulleres de Costura, ante a crecente demanda dos colectivos municipais por dispoñer de espazos para a súa actividade. A que obedece o pago de produtividades a 3 traballadores municipais de 1.500 euros por persoa en xaneiro de 2025. Valoran gratificar o conxunto do persoal e non sempre as mesmas persoas? O pago de ditas produtividades está debidamente justificado nos informes pertinentes do persoal técnico e en ningún caso se outorgan de xeito discrecional, senón por cargas de traballo en determinados departamentos. Tal e como se expón no informe técnico, e aí va entrecomillado, obedece ao especial rendemento, a actividade extraordinaria e o interese e iniciativa co que se desempeñou o traballo durante todo o ano 2024. Valórase gratificar a todo o persoal que realice servizos extraordinarios por orde da Alcaldía ou Concellería correspondente. Falta por ler. Esta situación
irase subsanando a medida que se cubran os postos vacantes, tal e como se está intentando dende o Departamento de Persoal. Existe a previsión de reforzar o MIC dotando de máis persoal? O contar cunha só persoa, o servizo está sempre ao límite e coas vacacións ou día da persoa responsable deixe de prestar atención á cidadanía, como acontece esta mesma semana. Como vostede coñece, trátase dun departamento unipersonal que moitas veces se ve sobrecargado polo uso de persoas alleas a este concello, polo cal se decidiu restringir o seu uso só a veciñaza de Bueu para paliar esa sobrecarga. É un servizo que, aínda non sendo de competencia municipal, se ven prestando nos últimos anos debido a unha aposta do goberno local. Por que motivo non están subidas no espazo de transparencia do Concello as listaxes de contratos menores do segundo, terceiro e cuarto trimestre de 2024, tal e como indica a legislación vixente? Debido a un pequeno retraso, a información publicouse aínda estes días, polo que se pode consultar no apartado Contratos menores 2024 con acceso dende a sede electrónica do Concello. Hai previstas actuacións na Casa da Cultura de Cela para o seguinte ano? Tras o traslado do Arquivo Municipal á Biblioteca Municipal Torrente Ballester, desde o Concello realizarase un informe para valorar todas as obras que son necesarias no Centro Sociocultural de Cela, así como as posibilidades de execución e financiamento. Sobre este tema xa mantivemos reunións coas asociacións e colectivos da parroquia para contar coa súa opinión. Elena. Boa noite a todos e a todas. O 16 de xaneiro de 2024, o Faro de Vigo publicaba a noticia de que o CEIPA Torre de Cela visitaba a Biblioteca Municipal Gonzalo Torrente Ballester para coñecer as novas instalacións do edificio, logo da súa reforma e ampliación. A noticia viña acompañada dunha fotografía onde aparecen os rapaces e rapazas xunto co bibliotecario municipal na cuberta do edificio e onde se pode comprobar que non dispoñen dos medios necesarios de autoprotección. Estaba presente no momento da visita algún concelleiro ou concelleira do goberno municipal? Estaba xa programada a visita cuberta no percorrido ou se improvisa no momento de estar ali? Contaba o Concello no momento da visita dos medios necesarios de protección para a rapazada co fin de garantizar a súa seguridade? Se dispoñían deles, por que non se utilizaron? Se non dispoñían deles, por que se permite o acceso á cuberta? Quen autoriza a subida á cuberta no momento de realizar a visita? Tal e como indica o persoal técnico, non se trata dunha obra polo que non é necesario o uso de materiais de autoprotección como cascos nin outros elementos. Tampouco se trata dunha cuberta aberta, senón que conta cun muro de seguridade de 1,10 metros. O acceso é restringido, pero se pode facer en determinadas ocasións con vixiancia. Neste caso, consultouse ao profesorado a posibilidade e autorización á visita na que o alumnado foi acompañado, obviamente, do profesorado que ia co grupo. Ademais do persoal bibliotecario, tamén estaba presente a Concelleira de Cultura e o Concelleiro de Patrimonio. Ao remate, desde o centro fixeron unha moi boa valoración da visita. Por que o Goberno Municipal non contestou a solicitude formulada por Desarrollos Urbanísticos Beluso, SL, de data 23 de 11 de 2023 para a resolución do convenio urbanístico suscrito o 11 de 3 de 2008 que supuso a cesión dos terrenos para o campo de fútbol de Agraña a cambio da inclusión do convenio no Plan Xeral de Bueu e opta pola desestimación presunta por silencio administrativo? Cales foron os motivos que obrigaron o Goberno Municipal a solicitar ao Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra a ampliación do plazo para a remisión do expediente e non se remitira no plazo ordinario como así o ten feito noutros expedientes? Nestes últimos anos, cales foron as xestións feitas polo Goberno Municipal coa promotora para dar cumprimento ao convenio urbanístico suscrito? A defensa xurídica do Concello entendeu que non procedía tal reclamación e, polo tanto, tampouco procedía tal contestación. O expediente, obrante en Secretaría, consta de máis de 800 páxinas en papel, que houbo que ordenar e digitalizar convenientemente documento a documento. Este traballo prolongouse máis do esperado e, por cautela, solicitouse unha ampliación do prazo. Por último, o Concello deu cumprimento a dito convenio coa aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal. En relación á sentenza dictada polo Xulgado do Social número 1 de Pontevedra de data 13 de marzo de 2023, previa demanda presentada por unha traballadora municipal contra o Concello en materia de recoñecemento de dereito e cantidade, condénase o Concello de Bueu a abonar a cantidade de 3.641,62 euros
en concepto de complemento transitorio correspondente ao período do 1 de xaneiro de 2022 ao 31 de decembro de 2022, con incremento do 10% de intereses ata a data da sentenza, así como abonar a demandante os importes devengados desde entón. Esta sentenza foi recurrida polo Concello presentando o recurso de suplicación ante a Sala do Social do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. En data 13 de setembro de 2024 recae novamente sentencia desfavorable para o Concello de Bueu, onde non soamente confirma a sentenza recaída en primeira instancia, senón que, ademais, condenan en costas o Concello, tendo que pagar 750 euros polos honorarios do abogado da parte contraria e os intereses ata a data da sentenza firme. Por que o Goberno municipal decide recurrir á sentenza do Xulgado do Social que recoñece o dereito da traballadora? Que criterios segue o Goberno municipal en materia de persoal para, ante casos similares, recurrir ou non en suplicación ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia? A resposta que o criterio foi o seguido polo interventor xeral en aquel momento e a asistencia procesal do Concello, insisto, en aquel momento. Ten previsto o Goberno municipal atender a petición feita pola Cultural Deportiva Beluso ao alcalde para permitir e xestionar o mecanismo para a retransmisión dos partidos de fútbol desde o campo de Lases, como xa fan outros equipos que xogan na mesma categoría? O alcalde e o concelleiro de Deportes xa mantiveron varias reunións coa Cultural Deportiva Beluso e outros clubes para abordar esta cuestión. De feito, xa dende o venres pasado hai programada unha nova xuntanza para este martes na que se abordará esta cuestión con dita entidade deportiva. Por que o Goberno municipal non levou a cabo as obras de mantemento do tellado da casa número 2, propiedade do Concello, a pesar de ter coñecemento de que o mal estado da cuberta está causando danos na vivenda ocupada? Cal é a previsión do Goberno para executar ditas obras neste ano? Ben, xa se estiveron facendo algunhas revisións nos últimos meses e nas últimas semanas. Esperemos que na próxima primavera, cando o tempo permita, se poidan acometer actuacións máis importantes. Aínda que esas actuacións, aínda sendo importantes, non van a supoñer unha sustitución da cuberta, que será algo que a futuro haberá que acometer. Cales foron as diferentes actividades organizadas ou de participación do Concello de Bueu como membro integrante na rede de cidades Amigos de la Infancia que promove UNICEF? Por cuestións organizativas e de carga de traballo, Bueu non completou a adhesión á rede de amigos da infancia, formalizándose só o acordo inicial, que é algo que o plenario anterior coñecía. Logo da aprobación definitiva polo Pleno da Corporación do estudio de detalle denominado POL 12 Rúa Nova de Arriba Cruce en data 1 de xullo de 2024, consta a inscrición do instrumento no Rexistro de Plan Urbanístico de Galicia? A resposta é que consta inscrito dende o 17 de outubro de 2024, o número que aparece aí. Ademais, consta tamén a inscripción ao Boletín Oficial da provincia de data 20 de novembro de 2024. Ben, estas son as preguntas que se presentaron con antelación á celebración da sesión. Se procede algunha pregunta agora, se contestará na seguinte sesión. Pasarei a pregunta por escrito despois a Secretaría para que sea máis cómodo, vale? Boas noites a todos e a todas. A Oficina de Xestión Tributaria do Concello de Bueu, a través do Servicio de Atención Telefónica, solicita a todos os interesados que se identifiquen proporcionando datos personais, concretamente nombre completo e número de documento de identidade, incluso cando a información solicitada é meramente informativa, por exemplo, horario de apertura da Axencia Tributaria. Dita oficina está incumplindo as previsións legais establecidas no Reglamento Xeral de Protección de Datos, concretamente o principio de minimización, artigo 5.1c. Este principio establece que só se deben recopilar, tratar e almacenar aqueles datos personais que sean estritamente necesarios para cumplir cunha finalidade específica. Isto implica que as entidades deben limitar a cantidad de información que recollen e o tempo durante o cal a manteñen, asegurando así que non se almacenen os datos innecesarios que poderían poñer en risco a privacidade dos interesados para proporcionar información xeral non necesario identificar o usuario. Pregunta: ten o Concello de Bueu e o seu delegado de protección de datos coñecemento desta anomalía? E despois un rogo que esperando que se tomen as medidas necesarias para corrixir de inmediato esta situación anómala. Gracias.
Sí. Sí, ben, en primeiro lugar, bueno, 3 preguntas e 4 rogos, non? Empezando polas preguntas, se está previsto facer algo, actuar no espazo que está xusto ao lado da Casa Aldea de Meiro, que se deixou descoberto cando se botou o formigón ao redor, non? Quedou ali un espazo que creo que en principio era para facer algo tipo tiro de petanca ou tiro a chave ou algo así, non me lembro moi ben de que, se hai algún tipo de previsión para actuar nese lugar. En segundo lugar, como avanzan as cuestións relativas ao cruceiro da Rosa, e en terceiro lugar, si temos noticias a respecto da rampa do Club de Remo. Despois, 4 rogos, non? Primeiro, relativo onde está San Antonio, caeu o panel informativo que hai ali da Ruta dos Muiños, xa leva un tempo ademais caído, entón pois ben o que retiredes antes de que cubra a erva ou que actuedes ali. Despois, reiterar algo que xa dixen en varias ocasións, é dicir, que se actúe nos paneis informativos de carácter cultural que hai ao longo de todo o Concello, ademais, en previsión de que queda tempo antes da primavera do verán, entón tedes tempo para facelo. Despois, se se pode trasladar a Deputación Provincial a necesidade de instalar espellos no vial de Meiro, na zona de Barreiro, na intersección que vai cara ao Campo da Morada e polo outro lado cara a San Antonio, é xusto máis para baixo entre a casa de Teri de Aura, que se queixan pois de que coa saída do coche, que ás veces pois que non hai moita visibilidade, non debido á erva cae polos lados e que entón complica bastante a hora de sair, que é bastante perigoso. E despois, en cuarto lugar, rogo que por favor que actúen no relativo á grabación dos plenos, non? Porque todos os plenos estamos aquí 5 ou 10 minutos esperando a que empecen, igual se fai a concelleira de Modernización da Administración, Isabel Quintás, igual nos vai bastante mellor. Bueno, si non hai ningún rogo pregunta máis, damos por rematada a sesión. Pedimos que se desconecten os equipos, que se ofrente a señora secretaria e a señora interventora. Moitas gracias.